cerrar cun exemplo. Houve unha evacuación que confinaron un campamento en Manzaneda, que se podía haber evacuado pola mañá, evacuado, e non se fixo por decisión de sabios quen. Cando se complicou a cousa, despois, para cando se van a evacuar, sacaron a unhos compañeiros que estaban extinguindo un lume ca UME para metelos diante da cámara co camión de bombeiros ao lado do puto autobús. Tremendo. E do fondo do tren que había ali de coches iba a CRTVG. Me refiero, como sacas, como fixo tamén a ministra cando sacou un camión da UME para sacarse a foto, como fixo tamén o Mañueco con Feijóo para sacar un bulldozer para sacarse unha puta foto. Ese é o nivel que hai, me refiero. Sacas a xente que está traballando no puto lume para sacar unha puta foto. Sí. Me refiero, perdón polas palabras. Non te preocupes. Dixéronme que non debería, pero que podía. Nos poñemos un pitido por un sitio. O resumen é manter as apariencias mientras todo está aí na mierda solo para quedar ben nos. E lles importamos un caracho. Que suene la música. Lles importamos un caracho.